Os campings miran con boas expectativas de ocupación a Semana Santa. As condicións meteorolóxicas marcarán o inicio da temporada de camping. Unha das alternativas máis elixidas de cara a Semana Santa é ir de acampada. Os campings da comarca están agora mesmo traballando para dar os últimos retoques para comezar a recibir os visitantes que xa teñen as súas reservas feitas nas mellores condicións. Dous deles son o camping Redarosa e o Ría da Arousa 2. No tema de reservas vamos moi ben con respecto ao ano pasado, foi bo. Que pasa? Que as nosas instalacións, o ser camping, vai afectar moito a climatoloxía. Si ben bo tempo, podemos ter unha boa Semana Santa. Temos en conta que a Semana Santa non é unha tal semana, son 4 días. Entonces, bueno, estamos traballando arreo para ter todo preparadiño, pero xa ves que ahora mesmo está caendo unha boa chuvieira, esperemos que veña climatolóxicamente unha boa Semana Santa. Apunta que se están a rematar algúns traballos dos dous campings pensando sempre na comodidade das persoas que pasarán os seus días de descanso nas instalacións. Son pequenas reparacións nos bungalows e concretamente pois queremos que todo este perfecto. Esa é a línea que seguimos desde fai xa cando se iniciou o camping, que foi no ano 1980. 43 anos, xa vai vello. Un dos objetivos marcados para esta Semana Santa, se o tempo permite, é mellorar as cifras de 2023, xa que cada vez máis persoas apostan por pasar esas xornadas no camping. No ano santo experimentamos unha nova faceta que é o glamping. O glamping é volver outra vez aos inicios do camping, da filosofía de facer camping, non? Montar unha tenda, disfrutar da prontitud de estar no sitio e salir para fora e ir á playa ou a caminar ou o que queiras, non? E o ano pasado tuvemos unha elevada ocupación por eso do glamping. Hai xente que veu a probar e despois viñeron por eles, foron a comprar unha tenda e viñeron. Un modo máis puro de facer acampada é que cada vez ten máis adeptos. E as expectativas, desde logo, eu non entendo como, por exemplo, un glamping pode costar, porque, por exemplo, no noso caso non teñen cociña, entonces temos a oferta dos bungalows, resulta que están equipados con todo, o sea, unha casa levada ao camping. E bueno, pois un glamping vale 160 euros, e un bungalow pois costa 80 euros. Con toda a equipación, mantas, toallas, ducha de agua quente, microondas, televisión, o sea que eu non acabo de entenderlo. Pero é unha das tendencias máis elixidas nos últimos tempos no mundo das acampadas. No caso do Ría da Arousa, conta tamén con varios atractivos. A praia está tan só dous pasos, ademais de ter actividades que ofertan para que a experiencia sexa máis ampla. Nos diferenciamos sempre, tivémolo moi claro desde un principio, o sea, non é que a xente deixe de vir á playa, porque eso está aí, é unha cousa constatada, pero a nova generación, o mellor gustalle máis camiñar, andar polo monte, aí foi donde nos fixemos hincapié, en que preparar toda esa estrutura para esa xente andarina, esa xente que non quere estar tirada aí na playa, facer actividades. Entonces, bueno, ali temos quas, temos para os chavales un tren turístico que recorre todo o camping. Ou tamén un servizo de alugueiro de bicicletas. O perfil das persoas que chegarán a Semana Santa é algo diferente ao que se apuntan ao camping durante o verán. Xente nova, prefiere a diversión da playa, de poñerte moreniño, etc. Matrimonios, familias, sí, tamén, ora na Semana Santa, é ese primer descanso que colles así dunha semaninha, non? E tamén os matrimonios con fillos veñen a facer ese pequeno paréntesis. Agora só queda por saber se o bo tempo protagonizará as xornadas nesta Semana Santa.